Bueno, estamos agora mesmo camiñando por unha eira precisamente da Fundación de Artesanía de Galicia, perdón, da Fundación Xiuna Boneira. O ano pasado xa estábamos aquí, vimos outra vez a baixarnos hasta o Obradoiro de Madeira. Aí está o amigo Rodrigo de Tres Oficios, dando esas últimas ordes da clase de hoxe. Vou había que interrumpir un momentinho, xa sei, me está poniendo mala cara porque está rematando os traballos, etcétera, etcétera. Pero estamos concentrados. Estades concentrados. Hola amigos e amigas, estamos agora no Obradoiro de Madeira, repetimos outro máis con Rodrigo. O ano pasado complicabaste máis a vida, non? Este ano xa menos. Sí, bueno, complicámonos igual a vida, pero máis a escala. Sí, efectivamente. Fixemos o que fixemos o ano pasado, que medía 2 metros, ahora fixémoslo en 20 centímetros. En 20 centímetros, bueno, pero eso xa é darlle un concepto práctico, Sí, polo menos para maniobralidade das pezas, pois é máis cómodo. Despois, a hora de facer os ensambles, pois ven sendo casi o mesmo. Vale, porque o obradoiro deste ano en que consistiu? Contame. Bueno, estamos facendo unhas caixiñas cuns ensambles nas esquinas en cola de Milano, metemos unha tapa inferior e máis unha tapiña así con tirador. E bueno, tamén aparte pois vendo conceptos de carpintería, de cepillado, de algunhas técnicas así que nos poden axudar a hora de facelo, sobre todo que utilizaban antes, que algunha vez se nos olvida, como temos a máquina de man que nos facilita máis o traballo, pois bueno, para poder facer ese tipo de cousas. Bueno, ti que estás continuamente currando, etcétera, etcétera, este tipo de situacións como o de Artesanía Galicia no Cabrel é tamén, aparte de vir traballar, é unha vía de escape fantástica, non? Sí, que vou dicir, aquí me refiero de que aquí se non ves traballar xa tes que vir, se ves traballar e se non tes que buscar outro día para vir igual a facer calquer cousa, visitar o sitio e disfrutar deste entorno. Bueno, ti ademais estás, claro, o primeiro ano foi o impacto da primeira edición que viñas a participar, este ano xa empezas a coñecer todo un pouco máis, vinte correr menos este ano que o ano pasado, que pasou? Sí, este ano corrí máis de taller dunha punta para a outra, non me dá tempo a todo, pero bueno, eu sei, disfrutei de outra maneira. Eu ainda lembro... Sí, é que mirei da temperatura que fai, mirei para arriba para o Polín e dixen este ano... Eu que sempre o conto, non? Que uns dos recordos que teño do ano pasado de coñecer a Rodrigo era que en algún momento que me atopaba para desayunar con él ou calquer cousa, o tipo viña de ir a correr por lo que Ourel adiante, e digo, pero como che dá tempo, é imposible. Pois sí, lle daba tempo. Este ano vas un pouco máis xusto de tempo, non? No, pero a culpa non é miña, é da xente que se me deita un pouquiño máis tarde, eu teño que dormir as miñas horas, eu depois non rindo no meu traballo. Se nos deitamos un pouco máis tarde, pois xa non dan as horas para levantarse pronto. O que é certo que no Caurel acabas facendo cousas que non pensabas que ibas a facer, verdad? Sí, a ver, sempre... Ata bailaches? Sempre hai... xoguei o futbolín. Bailei e xoguei o futbolín, entonces, pois... Eso demostra que vir a Artesanía Galicia no Caurel ten algo de maxia, aparte do propio concepto de ensinar oficios que eu insisto, falando moi en serio, ademais da importancia que sigo creendo que ten todo isto, non? De poder transmitir os oficios, porque ao final, se non os transmitimos, a xente non sabe de que vai isto desaparece, non valoran precisamente o traballo que hai detrás dun traballo dun artesán, non? E eu creo que iso é fundamental, e iso que se está conseguindo, eu creo que con esta iniciativa, non? Sí, moitas veces tamén nos vale a nós porque a hora de querer transmitir algo, pois intentas tamén buscar a mellor versión de eso que queres contar, entonces pois tamén che vale a ti para poder evolucionar un pouco en ese concepto, decir, bueno, pois vou intentar aprender isto o mellor posible, porque ao final estás contando algo e non estás seguro do que dis, pois bueno, vale tamén sendo un pouco egoísta para un mesmo, non de decir, bueno, estou mellorando algo pois no meu oficio e sempre está ben en todos os sentidos. O ano que ven máis, non? Sí, eu xa estaba mirando xa o calendario para poder organizarme, ter algo... Bueno, ademais hai que decir que ademais Rodrigo moviliza un montón de material, ten ese pedazo de furgón que se o furgón falara podía contar un montón de cousas que non imos a falar agora, evidentemente, pero é certo que ves co furgón a tope, cargado, con máquinas, toda a historia, non é fácil mover para facer un obradoiro como este, non? Sí, realmente ese é o máis complexo, sobre todo estando aquí, que
sitios para baixar, pois bueno, que é un pouco máis complicado, que non entra o furgón, ou como pasou outro día, que chegaba ali ao final, tens que dar volta polo medio da aldea, porque que é imposible que colla, bueno, pois faise un pouco máis incómodo, pero tamén, ao final a esencia do taller é un pouco traer as ferramentas todas, e non só contar un conto, senón realmente valoralo, enseñalo e poder tocar todo. Tamén hai que decir que se algo ten a Fundación de Artesanía de Galicia é que facilita sempre moitísimo traballo. Entón, isto é cuestión de decirlle a Fundación que vayan traendo eles uns bancos vos para montar aquí, ti cada vez tienes que traer menos peso e maquinaria, e sempre están dispostos a axudar. Iso tamén é certo, non? Que a Fundación sempre está aí tentando facilitarvos o máximo traballo, non? Sí, a ver, en ese sentido o máximo. De feito, eu tamén intento non cargar ao final moito o peso a eles e que me queda a mí, pero a mí pues, sempre me están dando a bronca, pero para que traes todo eso, pero bueno, como ao final hai que ter tamén un montón de cousas Está claro. é unha responsabilidade, son moitos días antes, entón tamén entre todos podemos facilitalo máis porque xa a logística é complicada. Moitas veces ao mellor simplemente ir ao meu taller a coller un par de bancos, pois, bueno, poñer un pouco todos da súa parte e xa está, se hai que cambiar o banco, pois Cambias e xa está. Pero os traballos facemos durante o ano. Efectivamente. Aí tedes o gran Rodri que de 3 oficios, xa sabedes, grandísimo traballo que fai coa madeira que tedes que descubrir. Para min sempre un placer compartir espacio, tempo e risas contigo, e aparte que teñas unha por o noso comer e falar. Claro que sí, un placer. Un placer, compañero. Seguimos. Gracias, jóvenes, disculpen.